Ola a todos polingreiros, benvidos unha vez máis á nosa canle. Como sabedes, a nosa misión é favorecer que as leccións en galego sexan máis amenas e que a vos leve menos tempo preparalas. Para conseguilo, traemos material como este. Hoxe traémosvos a versión galega dun xogo, a versión breve dun xogo que creo que se chama Bobo, está en auxe ultimamente e consta de distintas tarxetas, como podedes ver na imaxe, con, neste caso, 9 palabras diferentes. Todas as tarxetas teñen as mesmas palabras. Estas tarxetas deberían ser entregadas a cada un dos xogadores. Todas teñen as mesmas palabras, pero vemos que sempre en todas as tarxetas hai unha que está en branco e non coincide coas demais, non? Entón, o xogo consiste en escoller unha das palabras, normalmente pídese que se diga un número ao azar, entón do 1 ao 9 neste caso. Entón, un dos estudantes, un dos xogadores dirá 8, e como vemos aquí, a palabra 8 é bosquexo. Entón, nesta partida, todos os estudantes, todos os xogadores, deberán dicir palabras que relacionen de algunha forma con bosquexo. Teñen que intentar que as palabras non sexan demasiado evidentes por motivos de estrategia, pois o xogo consiste en intentar enganar o intruso e en que o intruso adiviñe cal é a palabra coa que están xogando o resto dos xogadores. Quen será o intruso? Pois evidentemente o que ten a palabra en branco. Esa persoa terá que finxir que ten a palabra, terá que finxir que sabe cal é a palabra e terá que intentar dicir unha palabra sen que os demais se dean conta que este relacionada con todas as que dixeron antes, con todas as que dixeron os seus compañeiros, de forma que adiviñar quen é o intruso convértese tamén nunha parte moi importante e divertida do xogo, non? Para analizar quen é o intruso, unha vez estean ditas todas as palabras, haberá un debate no que poden falar sobre actitudes extrañas que tivo determinado xogador que nos fan sospeitar de que el sexa o intruso. Poden aludir a pouca relevancia entre a palabra que está escrita na tarxeta e a que dixeron os demais compañeiros. O importante nesta actividade non é só que realicen unha conexión entre distintas palabras e que cheguen a palabras en galego que estean relacionadas coa palabra que se lle presenta, senón tamén que haxa un debate que despois se desenvolva en galego na aula, porque o que queremos con estas actividades, a través de Polingra, o que pretendemos non é só mellorar as nosas competencias gramaticais ou lexicais en galego, queremos mellorar tamén a nosa capacidade oral, e este xogo está plantexado para poder debatir despois da actividade. O xogo pódese repetir tantas veces como palabras temos. Eu diría que polo menos unha menos, porque está plantexado o xogo para que cada vez sexa un alumno distinto o intruso. Entonces, se xogamos todas as partidas, na última será demasiado evidente saber quen é o intruso, salvo que se removan outra vez as cartas e se volvan a repartir. Preparei 2 xogos de 9 cartas, é dicir, tedes a posibilidade de xogar con 2 equipos de 9 persoas cada un, que xoguen á vez e con distintas palabras cada equipo. Isto é todo por hoxe, espero que vos guste moito o xogo, a min este é un xogo que me encanta, espero os vosos me gusta, os vosos gústame aquí abaixo, tedes como sempre o link que vos leva ao documento de descarga gratuita na caixa de descripción e vémonos para a semana.